Pois para que eses cumes sigan vivos, para que a súa voz siga viva, imos dar paso a continuación ao recital poético no que as persoas que estamos tamén aquí na mesa e aquí neste espazo iremos recitando algúns dos poemas de Xela. Se o último en intervir era o propio Darío, sería fermoso que el abrise este recital interpretando un dos poemas da súa propia nai. Fermoso pero non esperado, así que teño que buscalo. Mentres o busco, o certo é que, como podedes imaginar, é un día moi importante para nós, para toda a familia, moi emocionante, pero se cabe, todavía pode ser un chisco máis, porque, aínda que quizáis non lle guste que o vaya a dicir, miña avoa está hoxe de aniversario. Só direi que cumpre algo máis do que parece, pero non direi nada máis. Nada máis. Tiña que facer tempo. Ninguén máis de cumpleanos. Sí? Pois parabéns tamén. Ben. O certo que é un poema que me encanta. Tiña o marcado, non sei por que busquei, pero claro, hai tantos marcados. Busco o modo de te acompañar sen estorbo, que sexas o meu carón feliz e creador de ti. De ti e mailo mundo que apañes. Pois para seguir cos integrantes da mesa, cas persoas integrantes da mesa, podemos escoitar agora a Marga do Val. Aquí, sí. Vou recitar o poema que Xela Arias lle dedicou a María Xosé Quizán cando lle entregaron a letra E da Asociación de Escritores en Lingua Galega, que despois se publicou na Festa da Palabra Silenciada en 1999 e a homenaxe fora no 98. Celebro en ti, lembrando a moitas, o teu é maila a túa praza, polas fillas de batalla doméstica e así, por fora, sexa pracer, engadir na pintura a raio obviada, construir a casa coas ventanas, abrir portas a palabra e buratos as entrañas, recoñecer as mans e os pés e os brazos e as pernas. Estou en saias. Ensaio a vida en bragas. Ensaiar a vida en bragas. Reconducir da historia a narración negada, sacudir o patrón da cabeza e botar fora a nosa andada. Ensaiar a vida en bragas, María Xosé, as bragas de nós todas nesta xornada. Ana Iglesias agora. Escollín un poema do seu derradeiro libro que co que máis facilmente diálogo agora e que ademais me parece que ten unha vixencia total nestes tempos distópicos que vivimos. Convirás tamén no prezo que che propoñen as procuras, pois volve en ti cando te besas gabear as sombras a observar o pasto debruzado. Agarímate, abrázate, e beiré a leve cun dedo a ferida máis recente. Bueno, e agora para tamén dar paso así ás voces das compañeiras poetas, non? Que algunhas xa estemos por aquí, pero como non quero pechar eu, vou a aproveitar tamén para ler un dos poemas de Xela Arias, a que se me dá esa
dourada oportunidade, non podo deixala pasar, e ademais pois estivose falando bastante deste libro, non? Que tiña por casa esta primeira edición tan fermosa, e quería ler o meu poema favorito deste Denuncia do Equilibrio, que é un poema no que eu vexo moi claramente pois tamén casi podría dicir un adianto dese Penélope de Xoana Torres, non? Que tanto se ten falado. Bueno, digamos que é unha versión da Penélope de Xela Arias cunhos anos de adianto. Trouxen augamel para agasallarte e senteime na escada á garda. Non chegabas nunca e cansaba. Cosín cun fío os pensamentos todos e abrín a porta. Saín. Fun por tras de min deixando as pegadas no chan. E se tantas voltas viaxo de nervio aprisionado, se xiro terras e metais, lenzos abertos, entrelazados, se escandalizo o interior, derroto peixes, lubinas, caranguexos, e que teño o corazón de auga derretida desbordando vasos e piscinas, e veñen as augas zoando coma corsarios dos mares da palabra. Pois iso, para poder seguir escoitando a voz de Xela Arias nas voces poéticas da que é a súa non xeración, senón liña, non? Escoitamos agora a Dores Tembrás. Boa tarde. Hai moitas emocións, creo. Eu estaba sentada aí escoitándovos, escoitando a Marga, como falaba da presenza de Xela no Festival de Poesía do Condado. Eu escollín un texto que ela recitou precisamente nese festival. Foi este un ano intenso no que eu creo que todo o mundo vivimos con moita emoción, non? Creo que Xela Arias foi unha autora moi querida, eso é evidente, pero moi admirada. Creo que as relecturas que se fixeron este ano puxeron de manifesto o actual que é o seu traballo, non? Síntome honrada de estar aquí nesta xornada. Hoxe estoume abandonando de ti, amor. Estou fora nas figueiras cangadas e as augas das nubes, pero non fun eu quen elixiu partir. Unha nave extraña que me roubou a túa man succionoume a decisión. Como parten, meu amor, os ramallos no río baixaban escaleiras de preguntas. Como a túa boca na miña boca se abrasan, atordoando esta distancia que buscamos. Aínda non podemos arder. Como febles garabullos nos incendios das selvas, as casas do mar, como somos. 2 cabalos, 4 peixes e un longuísimo amieiro, tecendo debuxos polo vento movido. Esas follas, o zume destas venas, e o sangue de animal asasinado. Como parten, meu amor, os paxaros cara ao lonxe, tal vez anduriñas nos tellados pousen hoxe, a palabra que non digo, pero como cravaron os veleiros arrastrados, fuxindo a treboada, como cravaron os nosos movementos, secos, dun golpe, contra as paredes. Deserción móvil. Meu amor, pois que te amo.
Se falaba, Dores, desa actualización, non, que se estivo practicando ao longo de todo este ano da obra de Xela Arias a través de outras voces. Unha das que protagonizou esa reactualización foi precisamente a poeta Emma Pedreira, dialogando coa obra de Xela no seu libro Xela Arias, Palabra e Intemperie. Ela, que tamén está de aniversario hoxe, vai pechar este recital, Emma Pedreira. É unha honra estar aquí, é unha honra cumprir anos neste lugar, sobre todo nun ano tan importante para as escritoras, para as mulleres, para as feministas como é o ano Xela Arias. Levo literalmente versos de Xela na boca e din, hasme oír. Quero que se siga escoitando a Xela Arias moito despois de rematar este ano. Eu, como poeta dispersa e como persoa dispersa, escollín un poema de Xela que está no que chamou Chus Nogueira Poesía Dispersa. E que di? Desdígome. A palabra, ese relicario reforzado, avense a min. Vai dourando este sentimento que me acolle no fondo. A recaída. Que verba agardas fabricada por te enterar? Non hai ningunha. Só ti, que mira, estás aí. Refollará o mar. 40, 120, 1515 sons distintos, distantes, e dentro, porque vibres, vibro e amo. Vibro pola palabra. O paso é inintelixible. E cando escoitas, o intelixible é o sentido. Pola palabra a costa dos amieiros arriba, cara a iso das colores, o verde das mazairas, un azul turquesa, un alaranxado. A verdade do poema. A palabra, ese relicario.